O BNG e o PSDG aprobaron esta mañá os orzamentos de Pontevedra para este ano. Foi nun pleno extraordinario no que tamén foi rexeitada a emenda á totalidade presentada polo PP. As contas para este 2022 acariñan os 26 millóns de euros. Son as máis altas da historia da cidade. Podemos afirmar que é un orzamento que mellora a calidade dos servicios, é un orzamento investidor, é un orzamento con un profundo contido social e significa sentar as bases á transición do Concello de Pontevedra cara a unha economía circular. Das contas salienta, por exemplo, o incremento da partida dos servizos sociais. O tenente de alcalde da cidade pon o foco tamén nos capítulos de promoción económica e turismo. Imos a seguir loitando contra a pandemia con todas as nosas forzas e, ademais, a través deste novo orzamento, seguiremos construindo cidade, investindo máis de 1,5 millón de euros en actividades de promoción económica e máis de 3 nun plan de turismo sostible que vai a converter a Pontevedra nun destino de referencia. Os populares, pola súa banda, creen que estes non son uns bons orzamentos para Pontevedra, din que son unhas contas improvisadas e que demostran que o bipartito está afastado da realidade. Unos presupuestos que presionan con unha inversión baja, con un abandono del rural, que abandonan los barrios, que se olvidan a propósito con una sensación de venganza de Monteporreiro, que abandonan las instalaciones deportivas, solo hay que ver algunas de las que tienen, que no justifican y no tienen el gasto suficiente en cultura, con una carga impositiva excesiva para los servicios que tenemos. Ademais, coincidindo co pleno, un reducido grupo de traballadores municipais concentrouse para amosar o seu malestar co Concello polas súas políticas de persoal. Antes da sesión manifestáronse ás portas do Teatro Principal para, acto seguido, seguir o debate dende a bancada do público.